cidadán e tan importante no xornalismo a nivel de Estado. Realmente foi, de alguma maneira, o creador da Asociación da Prensa de Madrid e o que primeiro fixo realmente un plantexamento profesional para o traballo do xornalismo e foi realmente unha figura histórica moi importante no século XIX, final do século XIX. O premio, pois, evidentemente, tuvo unha participación importante e hoxe vamos a facer justamente a entrega e para iso vamos a comentar a lectura da por problemas na bolsa do secretario Valereu ha dado tratamento ao premio Alfredo Vicente de xornalismo cívico. Reunidos no día de hoxe, 9 de novembro de 2018, ás 9:30 horas, o xurado do premio Alfredo Vicente 2018 na sede social do Ateneo de Santiago, sito na praza de Salvador Parga, número 4, segundo, coa presencia de don Manuel Perregadura Lamas, vicepresidente do Ateneo de Santiago, no seu nome a presentación, don Xosé Ramón Pousa Esteves, decano da Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela, don Luís Tereiro Álvarez, en representación da Asociación de Periodistas de Santiago, don Antón Porteiro, en representación da sección Sociedade da Información do Ateneo de Santiago, doña Goretti San Martín, vicepresidenta da Diputación da Coruña, no seu nome e representación, don Xesús Amado Reino, representante da Secretaría de Cultura do Concello de Santiago de Compostela, que justificou a súa ausencia, e non escrito nada. Acorda por unanimidade otorgar o premio Alfredo Vicente 2018 ao traballo As Vestas Andan Soltas da xornalista Rocío Valle, dando fe de todo o anterior e asina na presente acta no lugar da data sinalada ao inicio as persoas que estuveron presentes. Pois, despois de vida acta, queremos realmente felicitar a Rocío Valle, que é xornalista e comunicadora especializada en acción social, cooperación, xénero e cultura, e que é unha persona que traballado como freelance en moitos medios de comunicación, en Mundo del País, El Diario, .es, nas revistas Geo e Luces, entre outros medios. Tamén traballou en radio e actualmente é responsable de comunicación da Cruz Vermella Española na provincia da Coruña e é profesora asociada da Facultade de Ciencias de Comunicación da Universidade de Santiago. O seu traballo o tedes impreso no proxecto que parte que se distribuiu na sala e, por lo tanto, se pode acceder ao texto do traballo que tamén será leído aquí. En primeiro lugar, felicitacións a Rocío por este premio. O medo paraliza e a dúbida mata. Son dúas as verdades que aprendí cando viví na India. Ese país maravilloso, violento a partes iguais que invariablemente suscita a curiosidade occidental nun só sentido. Sufrises algún problema por ser muller? Ninguén fai a mesma pregunta aplicada ao sitio onde pasei a grande parte da miña vida. O medo paraliza. Souberon ben Coralia Maruxa, das costureiras compostelás, moito despois daqueles anos da algarabía republicana nos que votaron exhibindo as cores da súa rebeldía. O amarelo da alegría, o vermello da vitalidade, tamén o azul intenso e o verde auga, eran o estandarte da súa liberdade. Vermello, negro, a política, a CNT, os irmáns, a persecución. As vestas roubaronlles as cores a todos e todas. Tamén a elas quixeron romperlles as vestiduras. A nudez que nos enfronta a nos mesmas é sempre demasiado temible para os tiranos. Pero a burla pública de Coralia Maruxa non acabou cas cores. É posible que iso fixese aferrarse ainda máis a súa maneira de ser, a valentía de non camuflarse no gris que o tinguiu todo. Pero non chegou a bondo. É posible que nunha noite escura quixeran roubartes o corpo, a liberdade íntima. É posible que as vestas se cruzasen con elas cada día no seu paso habitual para la Avenida de Santiago. É posible que nunca se recompuxesen del todo, como ninguén o pode facer nada. A 7 décadas e 7.500 kilómetros, 5 vestas atacan de novo. Os perros cos que penetraron a Manar no autobús público que a devolvía a casa apenas lle dixeron unha pouco de vida.
necesario para dar a batalla que hace actualmente. As bestas andan soltas, aínda que condenen a cinco forca, como sucedeu na India, Armenia, Chile, Argentina, Alemania, Francia. Outra violación en Vigo, en Murcia, en Alicante, no Razmataz. E os Sanfermines, voltos Sanfermines con outras 5 bestas coñecidas soltas, porque din 3 persoas expertas en predicción do comportamento humano. A repercusión do caso fai pouco menos que impensable a reiteración delictuosa. E por todos sabidos que o simple encerro temporal dos violadores os habilita para a vida normal, como sucedeu con Pedro Luis Gallego, o violador do ascensor, ou Félix Vidal Alonso, o violador do estilete, ou Pablo García Ribado, o violador do portal, que unha vez fora do cárcere despois de participar en programas específicos non volveron a pedir nin a violar a ninguén, verdade? A seguridade dos magistrados é temeraria porque a simple posibilidade da dúbida mata. Pero non, eles non son a manada nin nada que teña que ver con un animal. A manada ataca por supervivencia e non por macabra diversión. Os membros da manada son fiéis e valentes, intuitivos e empáticos. A manada, señores, somos nosotras. Nosotras e cada vez máis son as feministas que se unen a nosa loita. As lobas que Clarisa Pinkola Estés retratou nos contos cos que apelan a un xeito de unidade entre mulleres que vai máis aló do físico, máis aló do inmediato. Pero tamén no concreto estamos unidas. Na India, un exército de saris rosas percorre as zonas rurais para repartir xustiza ás homes que as institucións deixan impunes. Ainda que culturalmente nos separe o mundo, nos une unha mesma causa e un inimigo oculto nun sistema aceptado. Non son partidaria de tomar a xustiza por conta propia, pero tampouco de poñer a meixela e claudicar nunha guerra cubierta. Se o placer sexual femenino é como analiza Virginia Woolf, un medio para o empoderamento das mulleres e, en última instancia, acadar a nosa liberdade, o ataque ás nosas vaxinas é máis aló do individual un crime político, un progomo que se repite ao longo do tempo en todo o globo. As bestas andan soltas. Un día foron franquistas, outro nazis e outro, simplemente, militares, gardas civis, empresarios, panaderos ou directores de diarios. Forman unha organización criminal universal, dixo Manolo Rivas. Non é que o sistema sexa patriarcal, é que o machismo é o sistema. Amarelo, vermello. Despois de mortas, Oralia Maruxa segue a recompoñer a súa vida tras o último cambio de vestuario ao que someteu o escultor César Lombera, como se a pasarela fose o único que importa do noso sexo. Mentres a placa de mármore acazapada entre a erva apenas explica nada da historia destas mulleres. Pero tamén as envolvemos no violeta das marchas feministas que con frecuencia parten da súa escultura no Parque da Alameda. As bestas andan soltas, as leis non son capaces de discernir o ben do mal. As bestas andan soltas, porque ti, eu, ela, seguimos vivas, e só coa morte este sistema otorga creto ao noso testemunho. A vida é unha batalla continua, di miña nai, e nós non vamos perder o estalido silencioso dun niño roubado. Desta vez, nin temos medos, nin dubidamos. Porque, de alguma maneira, o meu camiño, o meu destino, o de ese gran mestre do xornalismo que Alfredo Vicenti únense neste día. Ele foi herdeiro do progresismo de dúas mulleres da talla de Juana de Vega e Concepción Arenal. A solidariedade e o compromiso formaban parte intrínseca dos seus valores e, por tanto, tamén do xornalismo que practicaba. Foi un pioneiro en numerosos sentidos. A día de hoxe seguimos aplicando parte das innovacións que ele introduciu no xornalismo, como, por exemplo, falar das mulleres nun momento en que non había a posibilidade de que as mulleres destacasen por nada. De feito, as seccións do diario nas que intentaban metelas como podían chamábanse os homens destacados do día, non? E incluso así ele intentaba introducir figuras destacadas da sociedade e da cultura española, especificamente tamén da cultura galega. O xornalismo non é obxectivo nin é aséptico, nada máis longe da realidade. El sabía
facía gala diso, de feito, introducí unha destas novidades que vos comentaba, que son as crónicas intencionadas. No fondo, o que eu fixe non foi máis que unha crónica intencionada, a crónica da violencia contra as mulleres, que vai desde o simbólico hasta as lavazadas, como a que recibiu Rosalía de Castro por parte de Murguía a escasos metros de aquí, ou como a que sufriu Laura Duero, e que se acaba de confirmar antes de falecer por violada. Vicente non era feminista, pero sí soubo ver a necesidade de ceder espacio e privilexios ás mulleres, cuestionar a supremacía, o patriarcado e o paternalismo con que nos tratan. Algo que séculos despois, un século despois do falecemento de Vicente, sigue sendo necesario. Non é unha cuestión de generosidade, é unha cuestión de xustiza social. O machismo é o sistema e iso o cambiaremos cando nos ocupemos o lugar que por legítimo dereito nos corresponde. Por iso é tan importante que as mulleres sexamos activas e combativas e cada vez creamos máis espacios para esa loita, tamén desde o xornalismo, e por iso celebro a creación reciente dunha asociación de xornalistas galegas que dedicase especificamente a estas cuestións, a visibilizar, a supervisar, a vixiar o como os medios están a tratar as mulleres. Dicía ao principio que un orgullo para min recibir este premio, e tamén é porque Vicente é un referente do movimento asociativo dentro da prensa. De feito, as súas pretensións, o seu interese polo movimento asociativo culminou coa fundación da Asociación da Prensa de Madrid, que foi o modelo que todas as asociacións de prensa españolas seguiron posteriormente. Xusto neste momento eu estou creando, xunto con un equipo de xornalistas, unha asociación de carácter nacional que se dedica a velar por o correcto tratamento de temas sociais nos medios de comunicación. Chamámonos Asociación de Comunicación para o Cambio Social. Particularmente é un motivo para min que coincida este premio con este momento vital que eu estou experimentando agora mesmo, precisamente porque isto me impulsa a seguir nesta iniciativa que xa comenzamos. Por último, alégrame enormemente que o xurado decidise bautizar este premio un traballo xornalístico que versa sobre a violencia de xénero. Non é un tema menor, senón todo o contrario. Están a violarnos, están a asesinarnos. E non hai esforzos que escatimar para acabar con esta violencia xeralizada. E tamén desde os xornalismos, desde as asociaciones, promovendo este tipo de discursos, creo que podemos facer a nosa parte. Quero dar as gracias a miña familia por compartir esta loita comigo e coa miña filla, por entender que o feminismo se practica tamén desde os xestos, desde as accións dun pai exemplar e desde os brazos da súa boa, dos seus tíos e da súa tía. Porque a primeira revolución que é necesario conseguir é a da nosa propia casa. Así que, grazas a todos por acompañarme hoxe neste momento tan importante.
vamos a ver en relación con o acto anterior, con este que hoy se celebramos aquí como iniciación de todo unha especie de carreira de premios no que eu quero dar unha grata benvida a la presencia ateneísta y, bueno, pues comentar que entre as numerosas e interesantes iniciativas levadas a cabo do ano 2018, onde se cumpren, conmemoran os 10 anos desde a fundación do Ateneo de Santiago, figuraba a posta en marcha do Premio de Xornalismo Cívico Alfredo Vicente, que hoxe aquí se entrega, acabamos de entregar, con intención de pôr en valor a Igrexa figura dun compostelán que tivo unha fonda pegada inicial no xornalismo galego e a continuación no do conxunto do Estado. Este premio propónse ao mesmo tempo promover fundamentalmente interesantes e periódicos debates cívicos da índole máis diversa sobre asuntos de interese social. Nesta primeira convocatoria, que rematou o derradeiro 31 de outono, presentáronse máis de 17 traballos, resultando ganador o denominado As bestas andan soltas da xornalista Rocío Valle, e que acabamos de escoitar por voz propia súa a autora. Eu, en nome da Xunta Directiva do Ateneo de Santiago, quixera manifestarlle os nosos parabéns polo traballo realizado e animala a continuar nesta liña xornalística de abordarse aos asuntos e problemáticas cívicas que plenamente concordan coa filosofía e intencionalidade do noso lembrado Alfredo Vicente, que entre outros xornais colaborou un importante liberal e despois na ilustración artística de Barcelona e deixou a pegada do seu fino espírito e do seu fondo amor a Galicia. Levaría este home, esta figura da nosa literatura xornalística, levaría unha gran satisfacción hoxe ao ver por onde dirixiu as súas palabras na Rocío na defensa da persona, é dicir, a persona parece que na realidade a persona que son os varóns, a persona pode ser un home e unha muller, convivimos, debemos convivir, debemos defendernos, debemos construir como en esa línea en que ela está loitando e defendendo. A muller é unha persona, o home é unha persona. Por lo tanto, non pode haber ningún tipo de combates, ofensas, menosprecios, como se ven facendo con alguén que, como foi nosa nai, nos estuvo na súa casa e que está traballando na sociedade dunha maneira desinteresada, ás veces con precio por baixo e ás veces incluso con algo tan tremendo como son os desprecios. Lógicamente pretendemos que na segunda edición do premio, que convocaremos previsiblemente no vindeiro mes de xaneiro, se poidan presentar máis traballos e autorías consolidando esta liña de periodismo cívico que procuraremos impulsar mediante a convocatoria deste premio. Parabéns, de novo, Rocío, e un fondo de sexo de paz, liberdade e solidaridade para que as disfrutedes ao longo destas vindeiras festas.